Presidente da Diputación de Lugo, benvido ao Parlamento de Galicia e agradecemos a súa presencia para dar conta en líneas xerais do que será o orzamento da Administración Provincial do ano 2014. Lamentamos profundamente desde o noso grupo o retraso desta comparecencia, non por retrasar a comparecencia, senón polo motivo que a houbo que retrasar. De corazón o lamentamos desde o grupo mayoritario desta Cámara, desde o Grupo Popular. Falou vostede un pouco de todo. A verdade é que falou vostede do divino e falou do humano da nosa provincia. E falou vostede do emprego. Eu quixera centrarme as miñas primeiras datas e as miñas primeira intervención quixera centrarme no emprego. Eu teño que dicir, e espero que na réplica vostede mo desminta ou se está de acordo comigo ou confirma que a Diputación de Lugo, a vostede como presidente e o Goberno da Diputación de Lugo, o desemprego só lles importa cando se aproximan as eleccións. E vou dicir por qué. Se nos vamos á conta xeral, vemos partidas importantes sin executar en tema de emprego. É dicir, diñeiro que deixan vostedes na área de emprego. Estou falando nada máis e nada menos de 2.764.033 euros na partida para o fomento de emprego e 1.998.626 euros no Pacto Provincial de Emprego. Eu non sei, nos momentos, se o voceiro do Partido Socialista e o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que comparten goberno con vostede, preocupados ese emprego na nosa provincia. Parece ser que a Diputación non, porque vostedes deixan sin executar, cando máis o necesitan os lucenses, en políticas de emprego nada máis e nada menos que máis de 4,5 millóns de euros. Quixera que me explicara como é posible. Pero non só iso, senón que vostedes son a única Diputación de Galicia, que non quixeron asumir un programa de emprego en colaboración ca Xunta. E tamén, vostedes, o Goberno Provincial da Diputación, votaron en contra de unha iniciativa do grupo mayoritario na Diputación de Lugo, que é o Grupo Popular, para facer un plan de emprego. E falou vostede dun plan de emprego. E falou vostede dos concellos de menos de 5.000 habitantes. É falso o que vostede dixo aquí. Vostedes fan un plan de emprego para uns poucos concellos de menos de 5.000 habitantes. Non para todos. Polas bases que vostedes sacaron. Primeiro, ese plan de emprego sospeitosamente é coincidente ca época electoral. 2-3 meses de selección máis 15 meses de contrato. É un programa, é un plan de emprego discriminatorio. Excluye a concellos máis poblados. É dicir, a ese plan de emprego, 8 de cada 10 lucenses están excluídos dese plan de emprego. Quedan fora dese plan de emprego, polas bases que vostedes sacaron, dos 67 concellos que ten a provincia, quedan 43. É dicir, quedan excluídos dese plan de emprego o 64% do total dos concellos que ten a provincia. Dos 351.000 habitantes que ten a provincia, 299.000 non poden acceder a ese plan de emprego. É dicir, deixan vostedes excluídos dese plan de emprego na provincia máis do 85% que non poden acceder. É dicir, vostede ven a presentar un plan de emprego única e exclusivamente para o que poida acceder única e exclusivamente o 14% dos ciudadanos da provincia de Lugo. E se non, miren as bases. Pero, ademais, fan un plan de emprego vostedes partidista. E vou dicir por qué. O Partido Popular na provincia de Lugo goberna 43 alcaldías, o 64,18%. O Partido Socialista goberna 17 alcaldías, o 25,37%. E o Bloque Nacionalista Galego goberna 5 alcaldías, o 7,46%. E, señorías, os datos que estou dando aquí, polas bases que ten a Diputación, tocaríanlle ao Partido Socialista 15 alcaldías, ao Bloque Nacionalista Galego 2 alcaldías. E mire por onde o Partido Popular, que goberna o 64,18%, tocaríanlle 7 alcaldías. É dicir, menos da mitad do que lle tocan ao Partido Socialista,
Un goberna 43, que é o Partido Popular, e vostedes gobernan 17. Prácticamente a vostedes tocañes en todas, porque 17 tocañes 15. Quero que, se fai vostede o favor, probablemente vostede, eu sei da súa capacidade, e vostede trae os datos, a ver se así mo explica. E tamén lle vou falar de outro plan importante, que é o plan de obras e servicios. O plan de obras e servicios é outra evidencia da falta de colaboración que ten esta Diputación con moitos concellos da nosa provincia. Por lei, vostedes teñen que achegar recursos a todos os concellos que o soliciten. Vostedes no ano 2013 presentaron un plan tardío. Tardío porque o presentaron en outubro. E presentaron un plan insuficiente. E vostede, como presidente da Diputación de Lugo, hai un tema que conseguiu. Que conseguiu facer o peor plan promovido das 4 Diputacións de Galicia. E vou dicir por qué. En Lugo os concellos terán que aportar o 50% dese plan. Ustedes, cando venden, non, parece que todo fai a Diputación. Pero a realidade é que en Lugo os concellos teñen que aportar o 50% dese plan. Na Coruña, a Diputación asume o 100% dese plan. En Pontevedra, a Diputación asume o 100% dese plan. E en Ourense, a Diputación asume o 75% dese plan. En Lugo, na nosa provincia, señor presidente, a media dos investimentos por concello é de 14.900 euros. Na Coruña, a media de investimento por concello é de 257.000 euros, é dicir, 17 veces máis que en Lugo. En Pontevedra é de 200.000 euros, en Ourense é de 30.975 euros, que é o doble que en Lugo. E voulle falar a vostede de saneamento financeiro. A Diputación de Lugo, hoxe, é a metade menos solvente que cando vostede chegou á Diputación. E para iso temos que ir ao remanente de tesorería. E para iso temos que ver os saldos finais do exercicio que nos permite coñecer a solvencia da Administración para afrontar deudas. Cando vostede chega no ano 2007, recibe unha Administración con máis de 79 millóns de euros. Na actualidade, a Diputación de Lugo rexistra pouco máis de 37 millóns de euros. É dicir, que vostede e o seu goberno, en 6 anos, baixárona a máis da metade, concretamente o 53%. E voulle falar a vostede de endeudamento. Pese a non cumprir vostedes as competencias do SAC que están obligados por lei do ano 2008, que aprobaron no Parlamento de Galicia Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego ca abstención do Partido Popular, e non cumprir vostedes co POS, vostede conseguiu que a Diputación de Lugo seña a terceira Diputación con endeudamento por habitante máis alto. Mentres a Coruña ten 90,33 por habitante, mentres Pontevedra ten 131,21 por habitante, Lugo, a nosa provincia, ten 150,94 por habitante. Conseguiu vostede máis, que conseguiu que a nosa Diputación siña a segunda que menos esforzo inversor fai. E máis, durante o seu mandato, o esforzo inversor incluso se diminueu. Pasou dun 0,48 a un 0,30. E sabe por qué? Porque vostedes o gasto elevado non destinan a investimento, destinano a outras cousas. Espero, señor presidente, dado que vostede ve unha vez ao ano, que me aporte datos que desmitan o que eu estou dicindo. Pero é que, ademais, non sei se vostede é un mal xestor, pero sí o que é certo é que hai unha mala xestión na Diputación de Lugo. Hai unha mala xestión, e para ver a mala xestión da Diputación de Lugo, temos que ir á conta xeral do ano 2011 e do ano 2012. E vostede, ao frente da Diputación, empeorou nas principais magnitudes. Con vostede como presidente, empeoramos na solvencia. Pasamos dun índice do 2,03 a un índice do 1,92. Con vostede como presidente, empeoramos na execución orzamentaria. Pasamos dun índice do 0,75 a un 0,62. E vostede como presidente, reducimos drásticamente a inversión por habitante. Pasamos de 216 euros a 77 euros. Espero que vostede me diga. E depois vémola vostede falando de recortes noutras administracións. Estes datos que estou aquí, se vostede non trae outros datos que digan o contrario, por estes datos, a Diputación de Lugo e a Administración de Galicia que máis recortes presupuestarios e que máis recortes fixo. Por iso, eu recomendaría a vostede, señor presidente,
sin ninguna rectitude, que se dedique vostede a gobernar na casa que está, que é bon. E permítame, señor presidente, vou falar de vostede dun tema que nos preocupa. E vou falar do quilómetro cero. Preocúpanos realmente ao Partido Popular o que está pasando. Sabe vostede que hai unha investigación, termino, señor presidente. Sabe vostede que hai unha investigación penal por presuntos pagos irregulares e presunta malversación de fondos abertos. Sabe vostede que hai imputado, que está imputado o xefe de protocolo da Diputación, que depende directamente de vostede. Sabe vostede que hai unha denuncia de varios traballadores da Diputación. Sabe vostede que hai xa un expediente do Tribunal de Contas. E sabe vostede que hai escandalosas declaracións de personal da Diputación no xulgado que falan de caixas fortes, que falan de uso de diñeiro en efectivo e que falan de facturas que non se corresponden co gasto real. Sabe vostede que hai un dano económico importante, pero tamén sabe vostede, señor presidente, que hai un dano de imaxe da institución provincial. E sabe vostede que vostede non quere, nin o seu grupo, nin o grupo que sustenta a súa acción de goberno, o Bloque Nacionalista Galego, non queren constituir unha comisión de investigación sobre este particular. E sabe vostede que tampouco vostede se está a negar a dar información á oposición sobre os gastos deste programa. Por eso, gustaríanos, señor presidente, que nos aclarara algo disto. E termino, señor presidente. Mire, falaron vostedes da axuda no fogar. Vostede é a única Diputación de Galicia que non cumpre ca axuda do fogar. Vostedes financian aproximadamente unha media en Lugo aproximadamente de menos do 15% que costa este servicio aos concellos. Vostedes están obligando aos concellos que poñan o 85%. Pero a maiores de todo iso, das poucas axudas que dan, se reparten dun xeito discriminatorio. E voulle poñer un exemplo. Concello de Pobla de Borrión, como sabe vostede, goberna o Bloque Nacionalista Galego. 598 euros por persona. Concello de Carballedo, goberna o Partido Popular. 5 euros por persona. Vostede sí que hai que reconocer unha boa xestión nunha cousa. Con vostede ao frente da Diputación, vostede conseguiu unha cousa que de momento non había conseguido nadie. Que conseguiu que na provincia de Lugo haxa concellos de primeira, concellos de segunda e concellos de terceira. Espero, señor presidente, dado que está vostede hoxe aquí, que me aclare todas estas preguntas que eu lle fixen. Nada máis e moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor Balseiro. Concluído o turno de intervencións dos voceiros parlamentarios,